A situación do rural centrará boa parte do debate sobre o estado da provincia que se vai celebrar mañá na deputación. Entre as medidas que o Partido Popular presenta no seu decálogo de protestas, recóllese a creación dunha plataforma inmobiliaria do rural coa que crear unha ligazón actualizada na web da deputación con todas as webs que os concellos da provincia de Ourense teñan para ofertar vivendas tanto para mercar como para lugar. Ben, pois eu considero a de máxima importancia, dado que son alcalde dun Concello Rural, na la Serra do Xurés, e, e bueno, pois, eh, cando foi da pandemia, houve un repunte, pois, na na venta e a lugar de, de vivendas eh, no noso Concello, me consta que en outros moitos. Entón, con esta, con esta plataforma que prende, pretendemos é facer unha ligazón caos guas do Concello que así o queira, e eh, poñer a máxima publicidade pois en eh, vivendas que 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 estén en venta ou ou se poden alugar e con eso de alguna maneira, de alguna maneira, eh fomentar pois que a despobación de do rural que é galopante pois se reduza o máximo posible. Nese sentido, outra das medidas que os populares presentan é a posta en marcha do Plan Provincial contra a soidade non desexada. Hai un dato especialmente significativo, que hai máis de 2.000 persoas nesta provincia que viven solas e moita idade. Non? E que pretendemos conelo? Pois que, a través do servicio de teleasistencia, esas persoas que, que, que viven solas, máis do 75% desas 2.000, poidan estar pois, atendidas as 24 horas do día, día os sete días da semana e facer un control incluso sociosanitario a ver como están a parte dos servizos sociais que teña cada concello.